Imos falar de novas tecnoloxías con Marcus Fernández, webmaster de códigocero.com. Imos falar, concretamente, imos darlles consellos á xente, porque claro, estamos falando moito de TDT, que todo o mundo se cambia, etcétera, etcétera. Pero hai moita xente que di, e agora como fago para gravar? Claro, que os VHS pasaron xa a historia, xa isto de ter o vídeo en riba do televisor, bueno, aparte de que en riba dos televisores novos xa non colle nada, non colle nin figuriña, son moi delgados. Igual de canto, así, igual podemos amañar un pouco. E as cintas VHS pues, eran para grabacións en analóxico, o único que se podía meter era unha entrada de antena, e co apagamento analóxico xa non se pode recibir nada. Polo que agora temos dobre conflito, por unha parte, como gravamos, e despois, por outra, como recuperamos todo o que temos en VHS para poder ver no futuro. Para recuperar do VHS, pois podes utilizar prácticamente calquera grabador analóxico que haxa ao momento que permita pasar a digital, conectando o DVD ou ese trebello, ou mercar xa aparellos combinados. Hai unha parte que ten un DVD por un lado grabador e un VHS, de maneira que podemos pasar as cintas e recuperalas a DVD para así conservalas no futuro. Aínda que hai que admitir que é mellor buscar un amigo ou algo que xa teña un mercado. Porque unha vez que recuperas as 10 cintas que tes na casa, o trebello xa non vale para nada e despois xa non o volves a usar. Así que ti non recomendas a xente que compre este tipo de cómics? Non, porque aparte son bastante caros. De feito, en Xapón incluso foron un pouquiño máis alá, sacaron un que mistura Blu-ray, DVD e VHS. Meteron de todo. Iso sí que é absurdo porque non vas pasar un VHS a Blu-ray, porque o VHS está lonxísimo de alta definición. E mesmo a DVD tamén canta moitísimo. A calidade, o sea, Blu-ray a diferente xa é a perda de calidade é terrible. Notase moito, que o VHS realmente veíase moi mal, o que pasa é que nós estábamos afeitos a ver a televisión con mala calidade e non o notábamos tanto, pero agora coa CDT xa empezamos a notar a diferencia de calidade dunha cousa a outra e os VHS xa cheran un pouquiño. Pero non é a única maneira de gravar. Claro, están os discos duros, non? Agora mesmo, os discos duros multimedia, unha cousa que se puxo moi de moda, para coller todas esas películas que se descargaban da internet e poder velas no televisor dunha maneira cómoda. Legalmente. Hai que admitilo. Foi porque se puxo de moda, hai maneiras legais e maneiras ilegais para ver todo iso. Pero a nosa audiencia sempre é legal. Pero agora, estes discos duros multimedia meteronlle esteroides. Agora xa poden con moito máis. Algún reproduce incluso películas en alta definición, e logo hai outros que lle meteron sintonizador de televisión digital terrestre. Para poder gravala, claro. E outros teñen incluso grabación analóxica, o sea, teñen tomas destes cables que hai de cores que veñen nos DVDs e nos vídeos e tal, por atrás se poden meter nun disco duro e gravar así, pois, dende a cámara de vídeo, dende calquer outro trebello que teñamos, que así serve para recuperar cousas que teñamos na casa. Estes discos duros multimedia, así, aparte de para as cousas que teñamos baixadas da internet, serven tamén para as grabacións de televisión, polo que é moi cómodo por unha cousa. O disco duro ten moita capacidade, aí vai todo, e xa non nos temos que preocupar nin de cintas, nin de nada, queda todo almacenado aí dentro, como se fora unha caixa negra. Que os discos duros teñen moita capacidade ata que se remata, ata que se acaba. Sí, despois hai que andar borrando, ese é un problema, Ou cambiando o disco, que xa hai que facelo con un experto e tal. Claro, e aparte que estamos nun momento no que é certo que cada vez os discos teñen máis capacidade, pero tamén a calidade da televisión, dos servizos, das películas tamén, cada vez pide máis. Hai que admitir unha cousa, para abril probablemente xa empece a emitir unha canle en alta definición en España. Que iso vai ser increíble. É un salto de calidade moi grande, e despois temos o detalle de que eso, e grabado en disco, tamén ocupa moitísimo máis. A alta definición non ocupa o dobre, ocupa 4 ou 5 veces máis como nada. Entón, así os discos tamén se van quedar cativos moi pronto. Por certo, hai que dicir unha cousa, en canto os discos duros ou estes sintonizadores que teñen entrada de USB para gravar da tele, hai que buscalos de calidade, porque despois veñen as sorpresas malas. A verdade é que hai moito compatibilidade, pero sí que hai que buscar marcas, por exemplo, que fagan cousas como actualizar de cando en vez o software dos trebellos, porque senón un pode ter un fallo e non corrixirlo nunca. De feito, unha marca galega que está metida nese mercado e fai produtos estupendos. Produtos de calidade. E ademais en galego. Varias marcas galegas que tiran aí ben, a verdade é que temos bastante onde elixir, pero bueno, aparte de ter os discos duros multimedia, como comentaba Xesús, temos os propios sintonizadores de TDT, por exemplo, os típicos que había de Euroconector, que son simplemente que se poñe o trebello na tele e que se conecta por un lado a antena, que son trebellos moi sinxelos, pois moitos, a maiores, teñen unha entrada para un USB, de maneira que cun cable adaptador podes aproveitar podes conectar unha memoria USB destas das que se conectan no ordenador e que a xente un poquinho para entender, nunha cousiña destas, nesta, por exemplo, que non é moi grande, collerían 4 horas de vídeo, pero hai nas do mesmo tamaño que collerían, pois, a través das 6 horas de vídeo tranquilamente. O sea, isto é bastante máis pequeniño que unha cinta VHS. Aparte, teño unha vantaxe isto con respecto aos discos duros e demais, que despois nos collemos isto, conectámoslo ao ordenador, e podemos, unha vez conectado ao ordenador, podemos aproveitar
e pasalo a DVD, pero quitando os anuncios, deixando só os episodios que queremos, poñéndolle un menú bonito, podemos guardar todo dunha maneira moito máis elegante que como faríamos cun simple grabador directo. O sea, unha cosa que non se recomenda nunca son os grabadores de DVD que graban en DVD directamente, sen un disco duro polo medio, porque entón estamos desbotando sempre espacio, deixando todo moi feo, porque entón estamos grabando os 4 minutos que había antes do programa que queremos gravar, os anuncios do medio que hai despois, e iso é máis incómodo que ver a televisión en unha cousa, cartos en DVDs. Este sintonizador que tes ti de TDT, como é para gravar? Das un botón e xa se pon a gravar? Pero a maiores tamén. Start stop. Cando ti lle das a guía de programación en pantalla, de repente ves aí o Bos Días, dalle o botón a programar, entón despois grabache o Bos Días, pero ademais incluso ten, pero que queres gravarlo? Unha vez, de luns a venres, ou unha vez a semana e tal, tamén ten esas funcións e se programan as grabacións. Hai que avisar a xente que tamén... Como un vídeo VHS. Sí, pero... O que pasa é que vamos ter un problema. Que? Apréndeme a programar o vídeo. Sí. Nunca tiveches ese problema. Sí. Pero coas guías de programación en pantalla é máis doado. Porque non é o mesmo, cando ves que unha película pinches a que grabe, non é o mesmo que dicir a hora de comer, coordinación... Eu estou unha ver vir, xa o vexo vir. E o que sí que hai que avisar a xente, cando merque memorias destas, é que a capacidade que teñen en xigas ven a ser o equivalente de 2 xigas unha hora. Claro. Mais ou menos. O sea, que se saben que, por exemplo, unha de 8 xigas costa pouco máis de 10 euros, unha de 16 uns 25 euros, e se saben que tendo 2 ou 3 memorias destas na casa, pois se lle darían un pouco para todo, porque se pode ir borrando, copiando e tal, e levar un poquinho máis. Recomendo máis ter 2 pequenas que unha grande, porque podelo perder, podelo gravar, ou simplemente no momento no que estás grabando nunha, pois podrías estar vendo outra cousa noutra, dá máis versatilidade. E incluso estes mesmos trebellos moitas veces serven para que esas películas descargadas da internet as copiemos no USB, as metamos aquí, e o propio sintonizador de TDT tamén serve para ver esas películas. Para reproducir. Fanche a dobre función. Aí tamén depende o que falaba antes, da calidade do trebello, porque hai trebellos que non len todo. Por exemplo, de grabación, uns gravan só televisión e outros gravan televisión e tamén as emisións de radio que hai a través da TDT, que é unha prestación moi interesante. Unha cousa, tamén hai a posibilidade de facer grabación digital de pago. En que consiste exactamente? Sí, isto hai, por exemplo, no caso de Digital Plus, teñen un receptor que se chama iPlus, que permite gravar tanto da televisión que recibimos de pago polo satélite, como da TDT, ten tamén entradas da TDT, fai todo no mesmo cacharro, que ten disco duro interno e que resulta moi completo para o que facer as grabacións. É como un tivo. É un produto que só se vendía nos Estados Unidos. Un tivo é un produto que leva moitos anos nos Estados Unidos, os operadores de cable creo que son os que o proporcionan aos clientes, e é unha cousa moi semellante. Moi semellante, é simplemente un grabador de vídeo, pero que ademais podríamos considerado como inteligente, de maneira que se un está grabando todas as semanas perdidos, o cacharro solo, cando botan flash forward, tamén o grava. O sea, grava outras series semellantes para que asustas un pouco os gustos do usuario, para que logo, cando un chega a noite a casa, vexa que hai cosas que lle poden gustar ou non, pode probar, despois pode desprogramar ou seguir nesa liña. Pero que sí que son servizos que pouco a pouco van avanzando e resultan moi interesantes. E logo tamén está a opción de gravar directamente no ordenador. Eso é o máis barato, o máis doado, podíamos decir, o máis versátil, o máis potente. O que pasa é, claro, hai que ter un ordenador para iso e ter o ordenador preto dunha toma de antena. Porque o que un sintonizador de TDT para o PC, hainos incluso por 12 euros. O sea, hainos moi baratos, e simplemente conectalos, e xa teñen o software que sirve para facer as copias, e incluso o propio sistema operativo tamén ten que ser un ordenador potente? Non necesariamente. Para gravar e ver ao mesmo tempo? Non, porque a TDT non precisa moita potencia. Para alta definición sí necesitarías un potente. Os sintonizadores normalmente de alta definición e estándar para o ordenador son os mesmos. O que ten aí sí que influiría a potencia do equipo. O ordenador non ten que ser potente, pode gravar ben, e sí que facía falta potencia cando querías gravar no ordenador de analóxico, pero de digital non. O único que necesitas é que se reciba ben e pouco máis. Hai tamén un detalle que comentar, é que estes sintonizadores de TDT, aparte de funcionar na antena, por exemplo, os usuarios que teñen R na casa, poden conectar directamente a toma de R, que é algo que xa teñen normalmente preto do ordenador, porque un pouco sen querelo, xa teñen unha conexión de a toma de fibra óptica trae o internet, o teléfono e a tele polo mesmo sitio. Entón aí, claro, teñen o doado, que conectan simplemente o chismo de TDT, e xa poden ver a televisión no ordenador dunha maneira doada, ademais, e incluso tamén existen outras plataformas, como unha que utiliza aquí o señor Peleteiro, que é na propia consola de videoxogos. É que a consola teño na casa, prácticamente non xogo, utilizo como centro multimedia. Non, de verdade. Os xogos poden xogar dende disco, e as consolas novas teñen discos duros. Sí, eu utilizo para ver a tele, para gravar a tele, para ver películas, música... Non funciona, ademais, aparte, dá unha calidade de imaxe moi boa, e no caso de que cando chegue a alta definición a España, a PlayStation 3 é un bo trebello
para reproducción de alta definición. Non iba a decir o nome, pero bueno. Sí, bueno. É que a Xbox 360 ainda non ten esos funcionarios.